A directora xeral de Xuventude visita o campamento xuvenil Virxe de Loreto en Porto do Son. Dende alí puxo en valor a aposta da Xunta polas actividades de lecer no verán do goberno galego. A directora xeral de Xuventude realizou hoxe unha visita ao campamento Virxe de Loreto, no lugar da Guieira, en Porto do Son. Dende alí destacou a importancia para a Xunta destas actividades no verán e a boa acollida que están tendo as alternativas xuvenís. O campamento Virxe de Loreto acolle rapaces de 13 a 17 anos, pertencentes a estas actividades xuvenís propostas polo Executivo galego. Forman parte das máis de 12.000 prazas que houbo este verán para estes campamentos. Temos un récord histórico de plazas, contamos con máis de 11.500 prazas para campamentos para mozos e mozas galegos de outras comunidades autónomas e tamén do estranxeiro, e moitas desas plazas están aquí en Porto do Son, nestas instalacións que son maravillosas. Temos mini campamentos, a oferta xenérica e tamén campamentos para maiores de 18 anos que complementan os campos de voluntariado que tamén son para maiores de 18 anos e que a verdade este ano tuveron moitísimo éxito. No caso de Porto do Son, leva sendo unha referencia nesta actividade moitos anos pola boa localización do lugar e a variedade de actividades ofrecidas no programa. A verdade que é un placer, non? Porque están todos moi contentos, para non ser un orgullo que nos escollan ano tras ano e que sobre todo poidan disfrutar aquí no Virxe de Loreto non só da praia, do mar, aventuras que se levan a cabo nas maravillosas praias que teñen no Porto do Son, sino tamén actividades de aventura aquí no monte e que están facendo rutas estupendas que o pasan xenial e sobre todo nos pomos en valor os nosos campamentos non só polas actividades que ofrecemos, sino tamén polas relacións interpersoais que crean os mozos e mozas entre eles.